Luisa Piñeiro continúa visitando os concellos da provincia de Pontevedra co obxectivo de coñecer as inquedanzas locais. A nova delegada da Xunta en Pontevedra desprazouse hoxe a Sanxenxo para reunirse co alcalde Telmo Martín. Entre os temas tratados, a Popular destacou a súa aposta por reforzar o apoio ao sector turístico de Sanxenxo. Non é fácil nestes momentos, non? Ser tamén un concello turístico e que non teñan eses valores como viñan tendo de outros anos anteriores, non? Lle preocupa a súa economía, o seu sector hosteleiro, o seu sector todo que en definitiva que está relacionado co turismo, non? E desta maneira, pois eu creo que hai que seguir traballando. Para que a vila continúe sendo o reclamo turístico por excelencia do norte de España, os populares acordaron mellorar as infraestructuras viarias. Acaban de rematar un concurso de ideas que están valorando ese anteproxecto previo, non? Esas ideas que van a aportar para poder desarrollar aí un gran proxecto que aparte, pois bueno, de mercado pode tamén albergar a outro tipo de actividades e así, pois desde a Xunta de Galicia os escoitei aquí tamén que me pareceu moi interesante ese proxecto para Sanxenxo e que tamén vamos a estar da man traballando xuntos. Luisa Piñeiro tamén mostrou o seu apoio ao proxecto da nova Praza de Abastos de Sanxenxo. Falamos pois desa reforma que queda pendiente nesa PO 308 que de Pontevedra ao Grove. Hai un tramo aquí na salida de Sanxenxo en dirección ao Grove que quedaría pendente de facer esa reforma. El me trasladaba a súa preocupación e dende logo pois desde a Xunta de Galicia vamos a colaborar para que eso sexa unha realidade xa agora mismo, o igual que se fixo pois esta obra toda que se fixo na parte alta do concello como é a Rúa Progreso, non? Outros temas destacados da reunión teñen que ver coas melloras das sendas peonís no litoral da Ría de Arousa e na parroquia de Dorrón. Os dous representantes populares continuarán reuníndose para traballar no desenvolvemento de todos os proxectos debatidos.